Las entidades que van a disponer del financiamiento para poder sostener estas plazas, pero un compromiso liderado de Galicia en materia de vacinación, tanto eso crónicos. Este año, recuerdo, aumentó o orzamento destinado a la gestión de la... Decía, penúltimo acordo en materia de vivenda. Seguimos impulsando e favorecendo na Xunta de Galicia o acceso da xente moza a unha vivenda. Xa temos medidas en marcha, por exemplo, reservar o 40% da nova vivenda pública en alugueiro e un 25% a menores de 36 anos, os alexamentos compartidos, o primeiro en Santiago de Compostela, e o bono Emancípate, que acordamos e presentamos hai pouco en Consello da Xunta de Galicia. Pois ben, nesta política de promoción de acceso á vivenda da mocidade, os acordamos destinar 13 millóns de euros a unha nova convocatoria do bono alugueiro mocidade, que vai supoñer unha axuda mensual de 250 euros para que os menores de 36 anos poidan pagar o arrendamento. Os destinatarios serán menores de 36 anos que non superen 3 veces o IPREN, 25.200 euros, e o prezo do alugueiro, como noutras ocasións, vai depender da cidade, do lugar onde se produce este alugueiro, onde está a vivenda. No caso de Coruña, Santiago, Vigo, Ourense, Pontevedra, o prezo do alugueiro non poderá superar os 700 euros, entre 500 e 600 en Lugo, Ferrol e nas contornas das cidades e ata 400 no resto dos concellos galegos. E, unha vez que acordamos hoxe en Consello esta convocatoria, os beneficiarios recibirán a chega con carácter retroactivo dende o 1 de xaneiro deste ano, é dicir, para alugueiros feitos dende o 1 de xaneiro, que está en vigor dende o 1 de xaneiro e sería por un período máximo de 2 anos. Hai que decir que esta medida faise en colaboración co Goberno Central e que o Goberno Central destiña para esta colaboración a Galicia a metade do que recibimos no ano 2022, para que se fagan unha idea. Estamos falando de axudas que sempre esgotan a súa cantidad, de moita aceptación, por tanto, moita necesidade, pero hai que decir que a decisión do Goberno Central foi reducir a metade o que estaba destinando a Galicia para esta axuda.